E permitídeme que no día de hoxe queira expresar tamén que o Bloque Nacionalista Galego quere, apoia un futuro distinto para o pobo palestino. Dereito a un Estado propio, viable, que apoia dende sempre o Bloque Nacionalista Galego e que temos que lamentar, lle negan, dende o Premio Nobel da Paz Obama a outras potencias, algunhas delas europeas, campeóns da liberdade e da democracia, a bombazos. Non é de recibo que hoxe quenes se proclaman defensores da liberdade e da democracia no mundo fagan un exercicio de cinismo, de hipocresía política e non apoyen unha causa tan meridianamente xusta como é o dereito dos palestinos a contar con un Estado propio.